Bo día, moi bo día. Benvidas e benvidos a esta terceira xornada de divulgación de divulgación científica do patrimonio arqueolóxico luncense. Unha terceira xornada que fai un seguimento de toda a historia arqueolóxica do noso país. Neste caso, nesta edición, vai ser dedicada ás saunas castrexas, donde distintos ponentes van facer unha evaluación dos estudios e do que se sabe hasta da hora das saunas castrexas na nosa provincia e tamén no resto de Galicia e incluso territorios cercanos. É un placer estar aquí presentando esta xornada, agradecer ás persoas que estuveron organizando este acto, tanto a directora do Museo Provincial, Aurelia, como a xerente da Rede Museística, Encarna, e agradecer, como non, a presencia dos ponentes que veñen de distintos lugares e agradecer que se chegaran a Lugo para, a través dos seus estudios e das súas charlas, poidamos coñecer un pouco máis a nosa historia como pobo e tamén ser coñecedores de onde vimos e a onde queremos ir. E tamén, nesta divulgación, tamén dar a coñecer para querer respetar e protexer todo ese patrimonio arqueolóxico que temos espallado polas distintas comarcas de Lugo. Eu, pola miña parte, xa nada máis, decir que esta xornada vai ser presencial, pero tamén se vai poder seguir a través de Facebook, de YouTube, perdón, a través de YouTube, que hai aproximadamente 100 persoas xa pendentes do comenzo para participar e que para estar aí presenciando e escoitando estas participacións dos ponentes. E nada máis lembrar a todas as persoas que están aquí sentadas que por motivos de seguridade, no momento en que se saia deste salón, hai que desplazarse por esta porta, non podemos volver a salir por aí. E nada, que disfrutedes, que aprendades e, que salgamos daqui todos con un coñecemento un pouco máis profundo dos nosos antergos para tamén aprender a respetalos o que nos foron deixando. Moitas gracias.
repito logo. Bueno, bos días a todas e a todos. É un placer para min presentar ao primeiro ponente e, sobre todo, nunhas xornadas tan importantes porque a función do museo ten que ser a conservación, ten que ser a investigación, a difusión e a didáctica. En este caso, a xustificación de estas xornadas científicas motivan perfectamente o que é o objetivo que ten o museo. E, neste caso, a presentación de Emilio Ramil, persoa que ten tanto que ver co que é a conservación do noso patrimonio, ca investigación, con todos a cantidade de traballos que leva feito ao longo de todo o territorio. Emilio Ramil é arqueólogo, socio fundador de ASA, ASA Arqueoloxía, é o director de ASA Arqueoloxía, director de numerosas intervencións arqueolóxicas en xacementos castrexos, e a él débenselle os descubrimentos de dous dos monumentos con forno no Castro de Punta dos Prados, en Espasante, e en Campo de Castro, Punta de Sarridal, en Cedeira. Tamén foi o director da intervención levada a cabo no xacemento da Atalaya como consecuencia da aparición dos restos da sauna ao efectuar unhas obras de saneamento. É autor de numerosos artigos e no caso da Atalaya me gustaría dedicarlle tamén unhas verbas porque o traballo que fixo foi moi importante e, sobre todo, a forma que tivo de intentar sensibilizar daquela a sociedade civil non solamente facendo informe todo o traballo, sino logo reunir a todo o Cervo, a todo San Cibrao, para sensibilizar e que non pasara que... Bueno, así que, moitísimas gracias. Xa te deixo aquí. Agora podo sacar a mascarilla. Bo día. Quero agradecer. Bo día, quería agradecer á dirección do museo a oportunidade que me dá de participar nestas terceiras jornadas de divulgación científica da actividade arqueolóxica e, a pesar do COVID, agradecer tamén a vosa presencia, independentemente dos que siguen por vía digital, este ciclo sobre as saunas castrexas, tanto de Asturias como de Galicia e de Portugal. A actividade arqueolóxica está permitindo volver a refacer un pouco a historia, a prehistoria, a protohistoria de Galicia. As intervencións tanto de investigación como os traballos que se desenrolan as distintas empresas de arqueoloxía como consecuencia das grandes obras públicas, sobre todo as autoestradas, o que están permitindo é facer investigación nunha serie de xacementos desconocidos hasta ahora no territorio galego, na xeografía galega, que estaban moi ceñidos, evidentemente, aos túmulos megalíticos, aos castros, algún campamento romano e algunha vila romana. Nós particularmente estamos asistindo, e ademais de gran interés precisamente para conocer a nosa dinámica histórica e noso sentir como pobo e como identidade, ahora que tanto se están falando en outras nacionalidades, temos que decir que, gracias a estas actividades provocadas polas obras públicas, estamos recoñecendo, por exemplo, poboados neolíticos en diferentes puntos da xeografía. Estamos recoñecendo, nós mesmos excavamos unhas fosas de incineración do bronce, final hasta o principio da Edade de Ferro. Estamos contemplando o achádego de novos xacementos arqueolóxicos a pé de castros, que son novos hábitats relacionados ca explotación da gandería, de agricultura, camiños castrexos descoñecidos, incluso actividades económicas descoñecidas, como, por exemplo, estamos excavando ahora 155 fosas carboeiras, fosas de utilización do carbón, que prácticamente chegan, por tradición, hasta o século XX, que ainda se sigue este tipo de explotación, arranca no mundo castrexo. Todo isto estou falando porque temos probas con analíticas de carbono 14. E dentro deste conxunto, entran tamén as saunas castrexas, que, gracias ás últimas investigacións, están permitindo recoñecer que unha das grandes discusións, como é a cronoloxía, xa que a funcionalidade prácticamente está aclarada, nos está levando a que realmente estas saunas teñen unha relación directa polo menos ca fase 2 da cultura castrexa, tal e como estamos documentando tanto en algún castro asturiano como no castro Sarridal de Cedeira. O título da miña intervención, Saunas castrexas da costa norte galega, foi referencia a dúas saunas realmente, co modelo, a tipoloxía, a planta recoñecida, que son a de Castro de
Campo do Castro, na península de Sarriral de Cedeira, e a sauna castrexa do Punto dos Prados en Espasanto Ortigueira. Sobre a terceira, a hipotética ou suposta sauna con reformas que pode haber na Punta Atalaya, no Castro de Punta Atalaya ou San Cibrao, me estenderei despois no momento en que fale delas. Pero teño que dicir que non temos datos suficientes debido á carencia de investigación ao non poder facer unha excavación en área completa sobre a posibilidade que realmente estemos diante dunha sauna típica ou sea unha sauna con reformas. Como digo, estendereime despois no momento en que fale dela. Onte, cando chamoume un periodista, me preguntaba que tiñan o Castro do Sarridal, o Castro de Prados e a Atalaya para que houbera saunas. Dicir, non teñen unha diferencia con ningún outro castro peninsular, tanto da xeografía do litoral norte galego como seguramente do Atlántico. O único que pasa é que simplemente hubo traballos de investigación centrados neses xacementos castrexos. É máis que posible, estou completamente convencido, que moitas das penínsulas ou dos castros, polo menos que teñan un desenrolo cronolóxico amplio, como sucede nos castros dos que estamos falando, que inicianse na fase 2 da cultura castrexa e perviven hasta a época galaico-romana, estou falando entre o século III antes de Cristo ata o século II despois de Cristo, polo menos, polo que eu teño documentado, é máis que posible. É seguro que dentro dos numerosos castros de litoral que temos na costa galega, pois hai bastantes máis saunas castrexas, igual que no interior de Galicia, como demostra o que aparece en Castañós na Fonsagrada. É o hipotético, que, bueno, que eso é algo que todavía habrá que ver, se alguna vez se fan excavacións arqueolóxicas que aparecen barreiros, pero que sin, evidentemente, poder certificar que eso chega a ser unha sauna. O noso traballo, vou empezar polo Castro de Sarridal de Cedeira. Pois había unha arqueóloga, María José Rodríguez, que era teniente alcalde, que exerceu como arqueóloga, agora é funcionaria de administración, pero evidentemente tuvo un peso importante dentro da corporación municipal, que gobernaba co Grupo Socialista, co PSOE, e o alcalde Pablo Moreda manifestou tamén o seu interés gracias precisamente ás dotes de convencimento que ten María. Que pasa? Que a Península do Sarridal ten... En parte, a ventaxa é que algunhas das parcelas eran propiedade municipal. Plantexoume a posibilidade de facer unhas sondaxes arqueolóxicas para valorar a potencialidade arqueolóxica que podía ter o castro, e como resultado desa intervención que se realizou no ano, esta intervención iniciouse hai 5 anos, as sondaxes permitiron valorar, porque todas as sondaxes deron restos arqueolóxicos, permitiron valorar unha secuencia arquitectónica estratigráfica clarísima por superposición de estruturas circulares e estruturas en ángulo, e polos restos cerámicos que nos estaban aparecendo, que xa nos estaban situando entre esa fase 2 da cultura castrexa e o mundo galaico-romano. Ademais, nunha das sondaxes que realizamos, este é a Península de Sarridal, como vedes ali nunha esquina é onde está a fortaleza, o Castelo da Concepción, e aquí nesta outra esquina é onde vai aparecer a sauna castrexa. Sí. Como? Unha pantalla completa. A ver, onde pongo a pantalla completa? Abaixo. Aí? Non. Encima deste. Non. Aí. Vai ser mellor que veñas aquí, acabamos antes. E a mascarilla.
Vale. Comenta... Cantos? Cando falten 10 minutos. Vale. Vale. Bueno, entonces vou ir máis rápido. Nunha das sondaxes nos aparece restos dunha estrutura. A sondaxe, ao mesmo tempo, a puxemos no interior do recinto habitacional, adosada con un corte na muralla, aparecenos parte dunha habitación. Eso motivou o que se plantexaba dentro do Concello era que se aparecían restos pétreos, tanto a muralla como restos domésticos, estruturais, de todo tipo, se podría chegar a facer unha posta en valor con todo o conxunto histórico que ten a Península do Sarridal. Iso foi o motivo de que, co achádego desta estrutura, nos centráramos en realizar unha excavación en área na zona. E a consecuencia foi que empezaron a aparecer elementos, por exemplo, o oco de ubicación dun monolito de pedra, un inicio de falsa bóveda nunha das cámaras, unhos vanos que permitían a comunicación entre distintas estancias. Isto xa nos estaba situando claramente nunha sauna castrexa. Realizáronse hasta a data, estou pasando unha serie de fotos para que vexades como foi a intervención. Aquí se está facendo a excavación do forno, da cámara. Isto levounos a realizar hasta a data de hoxe 6 campañas de intervención, tanto de excavación como de consolidación, financiadas tanto polo Concello de Cederia como pola Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. O resultado das intervencións van amosando unha planta clarísima. Neste caso, na segunda campaña, xa tiñamos parte da antecámara, o vano de comunicación ca cámara, o forno e a zona de alimentación. Ao mesmo tempo, estábamos recuperando, esta é outra das vistas, parte, a zona absidal, a zona de alimentación do forno. E aquí nesta planta, que foi a intervención anterior á actual campaña, o que estábamos xa recuperando a parte de outra estrutura que en principio pensamos que eran restos castrexos sin embargo, a excavación área permitiunos, esta é unha vista xa da piscina, do tanque, a estrutura do monumento xa cando estábamos rematando as campañas de excavación. Esta é unha vista completa da campaña realizada no ano 2020, en donde xa tiñamos un elosado de acceso a través do vano da porta da antecámara, o paso a través do oco onde iría ubicado o monolito de pedra, a cámara, a zona de alimentación. E tiñamos un edificio singular que estaba cortado, reutilizada a pedra para a construción do monumento con forno. Hasta ese momento estábamos defendéndolo como un edificio público que non temos máis que estes restos, é moi difícil de determinar, pero estamos chegando á conclusión de que é posible que houbera unha sauna anterior á sauna actual. Continuamos ca excavación. Esta é outra planta do monumento. Esta é unha definición de como estaría actualmente. Actualmente non. Xa realizamos 2 campañas máis, pero xa non están centradas na sauna. Son intervencións realizadas. Esta é unha vista para que vexades como sería o arco de acceso. Porque hai unha cosa interesante dentro deste monumento, dentro desta sauna, que a parte do oco que tendría o monolito de pedra, a pedra formosa, que como conocemos normalmente, había tamén un arco feito en cachotería de pedra, que isto é un elemento singular dentro das estruturas arquitectónicas das saunas. Non conozco ningún outro exemplo. Este sería o banco corrido xa consolidado. Insisto que houve varias intervencións de consolidación ao mesmo tempo que está facendo os traballos de excavación. En esta última campaña o que nos centramos basicamente é en definir o acceso hacia o interior do recinto habitacional. Excavamos o paramento interior e exterior da muralla, o bastión, e chegamos a recuperar o acceso orixinal do empedrado, que está feito de pedra miúda, tipo grava. En esta planta podedes ver como se definiría prácticamente o acceso hacia a sauna e hacia o recinto habitacional. Unha muralla que ten un corpo de guarda interior que está separado con un muro que está delimitando a través dunha zona empedrada o acceso á zona de traballo, a zona de alimentación e o acceso directo á sauna.
Bueno, esta é unha vista de como sería precisamente o paramento interior e o bastión, así como un empedrado que está definindo o acceso. Estas son as reproduccións que, a partir da planta que temos, se fixeron da sauna, como xa tedes aí. Este é un exemplo da planta rematada a excavación, como quedaría despois a reproducción. Isto é o que xa tedes aquí, unha reproducción virtual. Evidentemente, nos estamos pasando sempre nos restos arqueolóxicos para definir como sería o teito, como serían os interiores, os lousados, etc. Bueno, esta é unha reproducción virtual de como podrían tomar un baño de vapor dentro da sauna, con licencias como sería o forno. Paso rapidamente, entonces, a comparar as plantas da sauna de Cedeira, que sería a parte superior, que a sauna despasante. Como vedes, son moi semellantes. Teño que dicir que a materia prima é exactamente, bueno, é a mesma. A lousa con que se traballa, con que se fai tanto o lousado como os teitos da sauna de Cedeira, procede despasante, dunha canteira moi próxima a Porto Despasante, e a anfibolita, que é a pedra básica que se está usando tamén para a construcción, é dunha canteira que hai ali en Porrido, en Cedeira, que tamén se usa na sauna de Despasante. A sauna de Despasante forma parte dun proxecto de investigación de castros da costa do Ortegal que iniciamos no ano 87-88. Como consecuencia, tamén de varios sondeos que fixemos no recinto habitacional, podemos comprobar que, a pesar de ser un castro moi arrasado por la construcción de un acceso de unha batería para a defensa de costa, sin embargo, todavía quedaban restos de construccións tamén superpostas, estruturas circulares con estruturas en ángulo arriba. Os momentos iniciales da fase 2 da cultura castrexa que documentamos aí estaban bastante arrasados, pero teño que decir que sí se conservaban restos estruturales e suficientes materiales arqueolóxicos para definir cal sería a cronoloxía do monumento. A diferencia desta sauna que a de Cedeira é a ubicación. Sigue sendo unha península. A sauna de Cedeira está nunha península que ten prácticamente 4 hectáreas, a península de Sarridal. A península dos Prados ten solamente unha hectárea e algo, é moito máis pequena. Sin embargo, ten unha cronoloxía moi semellante ao momento de ocupación do campo do Castro de Cedeira. Como vedes, está metida dentro, ao contrario que a de Cedeira, que está dentro do interior do recinto habitacional moi próximo á muralla. A sauna de Despasante está metida no primeiro foso defensivo. A excavación nos permitiu recuperar tamén a planta completa, incluso un elemento que non temos no de Cedeira, que é unha canle de aportación de auga que entra directamente no tanque, unha piscina da Cámara. Igual que tamén temos unha canalización excavada en rocha que permite o desaugue do tanque hacia o exterior. En Cedeira temos, estou sendo un pouco rápido, non me vou dar tempo a falar dos tres, pero en Cedeira tamén hai unha canalización de desaugue do tanque da piscina hacia o exterior. Os elementos presentes nas dúas saunas son prácticamente os mesmos. Hai unha antecámara ou un vestíbulo, unha cámara, dúas arquetas que están a continuación do vano de acceso entre antecámara e cámara, unha piscina, canalización. No caso de Despasante se conservan tanto o acceso ao tanque como de desaugue, no de Cedeira só de desaugue, e zona de alimentación do forno. A diferencia fundamental, volvo a decir, é a ubicación no foso e tamén os datos que nos proporciona a excavación arqueolóxica, sobre todo os datos que nos proporciona a Cedeira. En Cedeira podemos realizar analíticas de carbono 14 e nos sitúan claramente no século III. Esas analíticas, que son analíticas recollidas de zona de traballo, nos sitúan claramente a mediados do século III antes de Cristo, pero evidentemente é cando xa está funcionando e que é material de funcionamento do forno. Evidentemente, a construcción é anterior. Tamén é certo que en Cedeira estamos comprobando que na arquitectura hai un primer momento de construcción, que é a cámara e o forno, logo hai un adosamento da zona de alimentación e logo hai unha reforma moi importante cando se construía a antecámara, porque o acceso original viña a través dun oco que está tapado, que estaba tapiado, era onde estaba ubicado o banco corrido. É dicir, que a antecámara como tal, como temos agora, non existía.
No caso de Espasante, a construción está realizada nun foso que xa non ten a función defensiva que ten, e o material que nos aparece proporcionalmente é moito máis de época galaico-romana, sobre todo tanto a cerámica, incluso temos unhas de bronce de época imperial de Augusto, e o 90% do material, pois, basicamente, é de época galaico-romana. Mentres que en Cedeira, o 90% de todo o material cerámico é o contrario, é cerámica indígena, cerámica da fase 2 da cultura castrexa. É certo que logo hai algún material, hai algunha sigilata moi pouca, algún ánfora, igual que pasa en Espasante, hai un sestercio de Vivia Sabina, a muller de Adriano, que nos está levando entre a analítica de carbono 14 e ese material que nos aparece desa fase 2 e estas sigilatas, ánforas e esta moneda de Sabina, evidentemente, nos están levando por lo menos hasta o século II despois de Cristo. En ambos casos estamos falando de unha ocupación moi prolongada ao longo do tempo, con moitísimas reformas estruturais. Son dos proxectos diferentes e, sin embargo, teño que dicir que cando rematamos as intervencións, ahora paso vos varias imágenes de como estaría actualmente a sauna castrexa de Espasante. Xa vedes que o tipo de nosado é moi semellante, a piscina, as dúas arquetas, moi semellante ao de Cedeira. Pasaron, no 92 rematamos as intervencións, pasaron moitos anos, se abandonou a piscina, a sauna, logo, bueno, un alcalde moi populista que retomou as intervencións arqueolóxicas e incluso creou un museo de prehistoria e arqueoloxía, pero, como todos os alcaldes populistas, acabou provocando unha bancarrota total no concello. Foi un dos concellos máis endeudados da comunidade galega, e a consecuencia foi que o propio Museo de Prehistoria e Arqueoloxía, xunto con todo o programa que había de posta en valor do castro, que se iban a ampliar excavacións e da sauna castrexa de Espasante, pois desapareceu. Solamente gracias a que a anterior legislatura volveu a haber outra arqueóloga, Vanessa Trevín, tamén teniente alcalde no Concello de Cedeira, retomou outra vez o interés pola actividade arqueolóxica, provocou que houbera inversións tanto do Concello como buscando financiacións por outro lado, e se fixeron novamente limpezas, polo menos recuperación a base de tratamento da sauna. Esta última legislatura xa non está e xa volve a estar en estado de abandono. Ese é un tema que falaremos despois. A Península de San Cibrao. A Península de San Cibrao ten 6 hectáreas. Antes quería decir que, bueno, que a pesar de que administrativamente as dúas saunas están na provincia da Coruña, esta está no de Lugo, sin embargo, tanto a de Espasante como a de San Cibrao, a hipotética de San Cibrao, están no litoral cantábrico. Son 6 hectáreas. 6 hectáreas de xacemento arqueolóxico. É un castro que non estaba catalogado. No ano 1974 houve unhas obras tamén xustamente na rúa Atalaya, na mesma rúa onde nos vamos intervir no ano, pois hai 2 anos, e fruto desas obras houve unha excavación arqueolóxica. Sin embargo, as únicas noticias que quedaron son as que están reflexadas no Progreso, unha noticia da época. Cítase a Chamoso Lamas como arqueólogo que estuvo facendo as intervencións. A mí me resulta difícil creer que fora Chamoso Lamas, porque sempre, pola experiencia que eu teño en xacementos onde estuve e onde ele intervino, sempre deixa algún escrito, algunha referencia, un depósito de materiais, e, sin embargo, de aquí non hai absolutamente ninguna referencia, solamente a noticia do Progreso. Pasan os anos e no ano 2017, non, minto, en 2007, como consecuencia da creación dun observatorio de fauna mariña, salen restos dun concheiro. Vamos a facer a excavación, e cando estamos facendo a excavación do concheiro, que nos está aportando cantidad de material, castrexo, cerámica, bueno, de todo tipo, sigilatas, ao mesmo tempo se está facendo unha intervención, unha construcción ou un movimento de terras en dúas parcelas moi próximas, o observatorio este de aquí, e as dúas parcelas onde se fai intervención, esta de aquí, esta de aquí. Cando está traballando a pala, salen restos
cantidad de restos de estruturas murarias, muros cortados pola pala. Inmediatamente se paran as obras e, como consecuencia deso, procedemos a realizar dúas excavacións arqueolóxicas, tanto sondaxes como excavacións en áreas nas dúas parcelas. Que pasaba? Pois que o propietario tiña licencia municipal porque o castro non estaba catalogado como tal. No único que había era unha referencia a chádegos, a referencia esa do progreso a ese tipo de intervención. Entonces, o promotor das obras tiña licencia municipal, estaba iniciando as obras, se paralizan, e co resultado da excavación do concheiro, máis o que estábamos vendo, evidentemente, o que estábamos situando, máis as referencias que teñemos do progreso, o que estábamos situándonos era nun xacemento castrexo de 6 hectáreas. O sea, toda a península do Sarridal pasábase a quedar catalogado como xacemento castrexo. Teño que decir que as excavacións arqueolóxicas realizadas nas dúas parcelas dan unha complexidade urbanística enorme, con unhas coleccións cerámicas de sigilata que dan para tesis. Pero ainda encima saliu, por exemplo, un machado votivo en excavación arqueolóxica, dos poucos que se recuperan durante unha intervención arqueolóxica. Hai 2 anos, no ano 2019, o Concello, teño que decir, con respecto a iso, que rematamos as excavacións, as parcelas quedaron tapadas con xeotextil, se taparon despois, quedaron selladas, despois de varios suicios entre administracións, o propietario, etcétera, no que non me vou meter agora. O que sí, temos claro que polo menos o xacemento está recollido e onde se realizaron as intervencións están protegidas. Donde non está protegido é na Rúa Atalaya. A Rúa Atalaya, que é esta de aquí, que é onde vai a salir os restos da posible sauna. As dúas parcelas que excavamos son esta de aquí e esta de aquí. E hai numerosas referencias a chádegos polo resto da península da Atalaya. O proxecto do Concello era realizar o saneamento da Rúa Atalaya, modernizar. Como consecuencia diso, nos, durante o control arqueolóxico, o que podemos constatar foi algo ao que se facía referencia precisamente nas noticias que aparecían no Progreso. No Progreso daquel ano decíase que, e incluso tuve a sorte de que un neno que estuvera naquel momento, no 74, que xa era maior, estuvo comigo, estuvo dicindo que ele había estado dentro dos túneles que había, chamaban túneles, logo veredes por qué, polo acceso durante a excavación que tuvo a un par de estancias que nestes momentos nós non podemos entrar. Nos ceñímonos única e exclusivamente como proxecto de control arqueolóxico a zona onde iban as canalizacións, evidentemente, pero como resultado de que en principio nos salían restos estruturales e como tiñamos referencias ao que había no ano 74, entonces se nos permitiu moi puntualmente centrar a excavación en área nos 2 puntos onde nos estaban salindo os restos estruturais. Por un lado, nos está salindo elementos que sí teñen relación cunha posible sauna, porque o que estábamos recuperando era bancos corridos, enlosaos, monolitos de pedra que recordan moito as pedras formosas, con moitas reformas que non podemos ver porque estamos ceñidos única e exclusivamente a un espacio moi determinado. De feito, o espacio entre o que sería posiblemente os restos dese monolito de pedra, o banco corrido, a cámara, o espacio entre ese monolito e o outro espacio, por certo, que había tamén unhas hornacinas, que están falando xa dunhas reformas posteriores, porque nas saunas eu non conozco hornacinas. Posiblemente, ademais, aquí estamos diante dun banco corrido, un enlosao, un monolito de pedra, pero que, aínda que non nos permitiu, hubo un derrumbe de area na zona de esquerda, onde teño o xalón, aparecía outro monolito de pedra. É dicir, non poden documentalo porque non podíamos seguir excavando, pero hai outro monolito de pedra semisoterrado. E hacia atrás hai unha forma absidal, entón estábamos recordando un posible forno con unha zona de, volvo a decir, elementos arquitectónicos que son imposibles de ver en planta
porque estamos moi ceñidos. Outro elemento importante é restos dunha piscina, dun tanque, como vedes aquí, unha lousa corrida, pero con reformas posteriores, restos de... Bueno, este sería un dos monolitos de pedra. É certo que aquí si podemos limpar, ver o banco, ver a cimentación, e non ten un oco de paso desta estancia seguinte, pero non sabemos as reformas que houve. Claramente, esta excavación, si a podemos rematar, o que comprobamos é que estábamos diante dun monolito de pedra que estaba cegando o paso dunha estancia a outra. Muros que estaban tapando ese monolito de pedra de reformas posteriores. E esta zona onde estaba o tanque, o piscina, é onde había unha porta adintelada, co tellado, que no 74 definían como escaleras de acceso, en realidad é o teito. Estamos diante dunha construción que estaba sellada por area de playa, prácticamente sin alterar, porque o único que hubo nesta zona urbana foi as canalizacións que están alterando as partes superiores, pero nunca profundizaron, co cual teño que dicir que o xacemento, esta estrutura, sea unha sauna con reformas, se conserva prácticamente do teito hasta o pavimento. A zona que me comentaban de paso a través dos túneles, precisamente esta zona adintelada, porque vai a dar precisamente a unha parcela privada que era onde houbera daquela esas intervencións arqueolóxicas, pero a que non podemos ter acceso. En definitiva, elementos suficientes como para pensar que podemos, porque por outro lado, a estratigrafía é tan sencilla tamén como en Cedeira e en Espasante. O que temos única e exclusivamente no interior dos monumentos, sobre todo da cámara antecámara, é un nivel de barro, de limo, encima os derrumbes procedentes dos tellados. Non hai absolutamente ningún material arqueolóxico no interior. E aquí pasa exactamente o mismo. O único que estamos recuperando é un volumen moi importante de cantos. Cantos que no caso de Ortigueira estaban en gran parte moi rubefactados, expostos ao lume. No caso de Cedeira, algúns poucos en comparación cos de Cedeira, e aquí moitísimos cantos rubefactados, pero moitísimos. É dicir, hai suficientes elementos como para decir, e dado que o Castro ten tamén esta cronoloxía tan amplia como que non só chega desde a fase 2 de cultura castrexa tamén hasta o momento galaico-romano, senón que pervive, porque incluso na Punta Talaia hai construcións de época medieval relacionados ca pesca da balea. Recuperamos tamén restos de baleas, era unha actividade a que se dedicaban. É dicir, que ten unha ocupación tan prolongada no tempo, con tantas reformas, que evidentemente a propia sauna original, caso de existir, pois tendría reformas posteriores en época galaico-romana. Desgraciadamente aquí non tiña un arqueólogo, neste caso, como tiñen os outros dos concellos, que botaran un pouco de presión para continuar a excavación, porque a idea original era facer unha excavación en área para poder polo menos definir a planta aínda que logo quedara soterrado. O que pasa é que a presión veciñal, evidentemente, porque estaban pagando os seus impostos e non tiñan servicios. E logo, os puros motivos políticos que se me escapan dos que non teño coñecementos, pasaron de a idea dun proxecto de continuación de excavación en área a, dun día para outro, decir que había que tapar con xeotextil e que continuarán as obras de canalización sin afectar para nada os restos, polo menos a única canalización que se permitiu chega como moito a unha profundidade de 40 centímetros e o resto do edificio vai quedar completamente protegido. Efectivamente, tuvemos que facer unha convocatoria entre o alcalde Mariña Patrimonio para explicar aos veciños cal era a situación. Teño que decir que, polo menos para o futuro, si quedará, si dan solucionado o problema de dar servicio aos veciños, porque o Concello si tiña a idea de chegar a facer unha intervención amplia e incluso poñela en valor. Recoñecen, efectivamente, que a cultura e, sobre todo, unhos restos arqueolóxicos pois con esta presencia patrimonial eran importantes para colaborar un pouco como ao desenrolo local do que moi necesitado está o Concello de Cervo.
Non sei como ando de tempo. Ben, vou a retomar simplemente porque estamos ahora mismo consolidando en Cedeira e fixemos unha última intervención arqueolóxica para que vexades a planta que temos nestes momentos, que sería a sauna, este edificio alterado pola construcción da sauna, o pasillo enlosado, que posiblemente eu creo que debería levar a un tanque de auga fría, non sei se o daremos collido, pero hai todavía restos hacia este perfil, e logo o que completamos é a excavación, o que vos comentaba antes, do bastión da muralla, paramento interior e exterior, e comprobamos, esta sería unha mostra de como quedou a excavación, este é o pavimento de grava que temos, o acceso original ao castro, e hai, aparte dun corpo de guardia, un torreón interior, pois hai un novo torreón exterior adosado á muralla, esta é a muralla, o ancho da muralla, que ten 4,20 metros, adosado ten un novo torreón defensivo que está sobre o foso. O foso ven cortando desde o cantil hasta outro cantil, entonces o que tendríamos é un novo torreón. Estáse, é un sistema defensivo máis complexo do que pensábamos, pero que comprobamos que efectivamente o acceso tanto ao recinto habitacional como a propia sauna ven originalmente con un sistema de grava entre bastións. O outro bastión, desgraciadamente, está debaixo do acceso feito por costas hai 10 anos para chegar á Península do Sarridal, á Playa de Sonreiras, á batería costeira, etc. etc. Non sei se teño tempo para poñer, se me aclaro ahora, tendría que volver a... Como volvo ao principio, para poñervos un pouco a reproducción virtual. Se queres sair, escape, se non podes... Escape. E volves a abrir no punto que queres. Vale. Como xa... Para a informática son bastante inútil. Bueno, entonces, este é unha reproducción en 3D do que sería a intervención na Punta Atalaya, a ver se vai, en donde, bueno, pues podedes ver o que vos vin comentando hasta ahora. Estaríamos aquí precisamente diante de onde está a porta de Intelada, cos restos do tanque, o tellado, ese oco que ven desde a porta de Intelada, que era o túnel do que falaban no ano 1974, unhas reformas que están cegando, que están alterando ese tanque ou piscina, o que desconocemos completamente, que é a unión entre esta estancia e a seguinte, o que nos está salindo únicamente como material son cantidad de cantos rubefatados, cantos de río. Esta sería a zona de Intelada, o paso a través dese túnel hacia a parcela que agora é privada, donde, pois, no 74 falaban de que había unhas estancias que eran como túneles. O pase entre unha estancia e outra, separada por un monolito de pedra, á dereita, onde está o xalón, cando derrumbou e sacaron esa canalización, apareceu outro monolito de pedra, é imposible ver a planta como sería exactamente. Logo xa vedes que hai un par de hornacinas, hai un oco, e a zona axidal queda hacia atrás, como sería un posible forno, restos dun posible forno. Insisto, pasa como no caso de Barreiros, que, como decir, só a excavación arqueolóxica en área pode chegar a definir realmente que é o que temos diante. Bueno. E agora...
E por último, pois, querría pasar un vídeo da posible reconstrucción do monumento conforno de Cedeira, para rematar. E o que xa vedes nas imaxenes, o que nos permitimos, bueno, foi a licencia, evidentemente, porque, despois falaremos desto, pero para a posta en valor, e sobre todo para a idea que ten o Concello, didácticamente é moi interesante que alguén chegue con un móvil e no QR pode haber unha reproducción de como sería, insisto, basándonos sempre nos restos arqueolóxicos, como sería o funcionamento dunha sauna castrexa, o acceso interior da zona de traballo, a boca do forno onde se metería a leña, ao fondo outra boca, vades a ver un monolito de pedra que non se corresponde evidentemente co que temos en Cedeira, porque creemos que o monolito de pedra que habría tanto en Cedeira como en Pasante seguramente sería de lousa, xa que hai grandes lousas utilizadas tanto para o suelo, e o lóxico é pensar entón é unha licencia que nos permitimos porque, bueno, reproducindo un pouco as pedras formosas de Portugal, pero para que se entenda un pouco que sería o pase da cámara ante cámara a través do oco da pedra formosa e facelo moito máis didáctico para o público que poda acudir a ver os restos arqueolóxicos. Sería antecámara, xa co banco reconstruído, o acceso adintelado. E, bueno, para que se vexan tamén o tanque, a piscina, as dúas arquetas que son as que temos nos dous xadementos arqueolóxicos. Bueno, é un tipo de tamén que nos imaginamos, porque hai moitas formas de tapar un forno, pois decidimos adoptar esta. E basicamente isto. Logo falaremos de cal é o programa e o proxecto de posta en valor que hai no Concello de Cedeira. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Emilio Ramil, por esta estupenda conferencia e, sobre todo, tamén por amosarnos ese traballo tan ilustrativo de reconstrucción virtual das saunas que, obviamente, é moitísimo máis didáctico para o público. Temos uns minutos, mentras a miña compañeira Encarna revisa se hai algún comentario en YouTube para trasladar e preguntarlle a Emilio, o sea que un minutiño, espera, Emilio. E, mentras tanto, se alguén da sala quere facer algún comentario, pregunta, o que crean conveniente, traslado eu aquí no micrófono para que quede grabado e quede constancia da pregunta e da resposta. Hai algunha presencialmente non? Encarna, de YouTube temos? Nada. Ou algún pequeno problema de son, pero, bueno, xa está avanzado, fixemos a comprobación. Non, o único pedir disculpas por problemas de son ao principio, pero xa estaban avanzados. Pois pedimos disculpas aos usuarios online polos iniciais problemas técnicos de son. E, bueno, algún dos comentarios que había no chat era que houve un incendio no castro da Punta dos Prados, verdad? Pero non afectou a sauna. Sí, non afectou a sauna. Houve un incendio cercano, pero non lle afectou para nada. Moi ben. Pois moitísimas gracias de novo, Emilio Ramil. Procedemos, Manuela, a facer un repaso de limpieza e, na mentras, pois vamos preparando a seguinte sesión e a presentadora Ofelia tamén pode vir achegándose. Ofelia Carnero, membro do comité organizativo. E, en canto terminemos de darlle unha voltiña para cumprir con todas as medidas hixiénico-sanitarias que nos ralentizan un pouquiño todas as actividades culturales, pero sigue sendo en prol da saúde colectiva.
Moitas gracias, Manuel. Podedes subir Luís e Miguel e Ofelia. Ahora, bos días a todos. Para min un gusto poder presentar a Luís e a Miguel. É verdad que coñezo moito máis a Luís desde fai moitos anos, pero o gusto é o mesmo para un que para outro. Luís Francisco é arqueólogo profesional, licenciouse na Universidade Complutense de Madrid. Durante a súa etapa de formación colaborou co Departamento de Historia Antiga e Prehistoria do CSIC en diversos proxectos arqueolóxicos, como o realizado no Foro Republicano en Roma no Templo de Júpiter Stator, baixo a dirección de Xavier Arce. Na investigación da Idade do Bronce, na zona oriental da Mancha, colaborou en proxectos dirixidos por Fernández Miranda e no proxecto de Desarrollo Cultural e Aprovechamento de los Recursos durante el Calcolítico en la cuenca baja del río Almanzora, dirixido por Xermán Delibes. De 1988 a 1996, intégrase no proxecto arqueolóxico da Zona Arqueolóxica das Médulas en un proxecto dirixido por Sánchez Palencia, con quen participou en diversos proxectos de investigación, como nas cuencas próximas de la Boeza, la del Duerna ou na do río Sil, onde comeza a estudiar desde 1990 a minería aurífera e o poblamento castrexo no Bierzo, especialmente na cuenca alta do Navia, onde desenrola diferentes traballos de prospección e excavación, entre os que destacan as excavacións do Castro de Santa María de Cervantes e do Castro de Chano. Hai que dicir tamén que Luís excavou no Museo Provincial, que foi cando nos coñecemos, xa fai uns anos, na ampliación dos patios onde está o edificio novo do Museo Provincial. Paralelamente, funda a empresa arqueolóxica Terra Arqueos, onde dirixe e participa en diferentes excavacións de xacementos, entre os que destacan o Castro de Orellán, Castrelín, Lago de Carucedo, nas Médulas, Campo Torres, Castro de San Martín, Coaña, Tabacalera, a Villa de Veranes en Asturias, o Castro de Layas, o Castro de Vilela, o Castro de Outeiro da Ponte, Castro Maior, Iria Flavia, o Castro de Vigo, as Burgas de Ourense, Arxeriz, o Castro de Santa María de Cervantes e a do Castro de Castañoso en Galiza, en Galicia, onde que falará na sauna que atoparon ali. De igualmente, dirixe prospeccións en diferentes concellos da Comunidade Autónoma Galega, de Castela e de León. Nos últimos anos, que dirixe xunto con Yolanda Álvarez González, a súa dona, Miguel Ángel, intervencións para a posta en valor de xacementos destacados como a cidade de San Cibrán de Las, o Castro de Baroña, o del Viña, Santa Tegra ou no Castro de Viladonga, de cara á rentabilización social do patrimonio que promoven distintas institucións autonómicas. É coautor de numerosos artigos en revistas como Croa, Cuadernos de Prehistoria e Arqueoloxía, no Boletín do Museo Arqueolóxico Nacional, colabora en diversas obras colectivas. Como xa dixen, fai moitos anos que nos coñecemos, incluso fomos veciños. Hasta nosos pais comparten profesión. De Miguel Ángel teño un currículum moito máis cortiño, pero non por eso non moito máis interesante ou moi interesante. É arqueólogo e restaurador, especialista na musealización de xacementos arqueolóxicos, ten experiencia en máis de 60 xacementos dentro e fora de España desde fai máis de 30 anos. Dirixe e executou numerosas intervencións no noroeste peninsular e desde o ano 2004 dirixe a reconstrucción colosal do templo funerario de Amenofis III en Luxor. Eu penso que podía vir outro día a contarnos anécdotas da súa experiencia en Egipto, que sería moi interesante. Además, teño entendido que dentro de pouco volve a marchar para lá. Así que vamos a aproveitar que en este momento están aquí para que nos conten a súa experiencia. Graciñas aos dous. Bueno, escoítase, sí.
Bueno, agradecer a invitación, agradecer ao Museo Provincial de Lugo. Eu simplemente, agora vamos falar os dous, e vou facer unha presentación un pouco do contexto do xacemento de Castañoso, do Castelón de Castañoso, un poquinho as circunstancias do achado e por que se fixo esa intervención, un pouco a contextualización en xeral do propio xacemento, e despois xa vos vai falar máis en concretamente Miguel sobre a sauna. Este xacemento, que xa era conocido xa desde principios do século pasado, incluso ao propio monumento, a propia sauna, porque se conservaba gracias a que había un souto de castaños onde unha ouriceira ou unha curripa onde se guardan as castañas, pois era xustamente o forno da sauna. Este xacemento, a colación de que se quixo facer unha ruta de senderismo, incluso por a connotación de darlle un empaque máis cultural, a través da denuncia tamén dos colectivos como Mariña Lucense e demais, púdose ver como esta estructura, por decirlo de alguma maneira, corría un certo perigo, porque estaba saindo unha grieta, conservaba parte da bóveda e tiña perigo de caerse. Como ves aí na noticia, por exemplo, solicitouse un pouco a presencia de patrimonio para un pouco ver que tipo de intervención. A través desto, por culpa desto, o propio Concello de Fonsagrada foi cando decidiu facer unha intervención e solicitar á Xunta unha colaboración de financiamento. O xacemento é un pouco peculiar no sentido de que, gracias ao seu illamento das poblacións actuais, estamos falando da cabeceira do río Eo, nunha zona entre Silvacha e Castañoso, nunha zona moi encaixada da cabeceira do río Eo, por estar tan aillado de todas estas poblacións, ten unha conservación bastante interesante, bastante importante. As estruturas conservanse en un grado moi excepcional, por decirlo de alguma maneira, nos incluso, a hora de facer a intervención, pois temos que camiñar uns 20 minutos, tanto indo por Castañoso como por Silvacha, hasta chegar ao xacemento para empezar a traballar. Por un lado é moito máis angosto, o que nos obriga un pouco a estar todo o día ali, toda a xornada, comemos ali e demais. Gracias a un pouco a ese illamento, pois temos un grado de conservación bastante excepcional. Por unha parte, conservanse non só as estruturas, non só o monumento con forno, sino que tamén se conservan incluso os accesos, que se ven clarísimamente un acceso con chapacuñas que está interrompido polo foso, e o grado ou a disposición das murallas e demais. Teño que engadir que o seu emplazamento, por decirlo de alguma maneira, está nun espolón que logo veremos que está moi encaixado e que ten unha relación moi clara este emplazamento con todo o tema das explotacións auríferas deste cauce deste río, deste regato. Documentamos unha serie de explotacións primarias en territorios primarios, sobre todo unha explotación moi interesante, non sei se seré en coluvios que está nunha parte moi alta do río, moi próximo, moi pegado ao propio xacemento que o temos aquí, neste espolón. Aquí vedes a curripa, o estado previo á chegada da intervención, ao comenzar da intervención, no que non só a hora de comenzar esta intervención plantexábamos e vimos que esa curripa había alterado suficientemente o forno, estábamos a nivel xa das lousas e demais, co cual non tiñamos podíamos ter moito acceso a documentación, entonces optouse por facer un estudio tanto do seu contexto xeral, do territorio, como do propio xacemento no que abordamos a intervención, non só no forno, sino tamén algunha das súas vivendas e estructuras para poder caracterizar o xacemento. Vedes aí o emplazamento, que está nun espolón moi encaixado con unha visibilidade prácticamente nula, e justamente detrás
detrás desta flecha que vedes aquí, aí río arriba, é onde temos a explotación en coluvios máis na parte superior do río. Este espolón está separado por 3 fosos na súa parte superior, consigue unha superficie habitable moi pequena, na que temos o monumento con forno prácticamente na parte superior. Vemos, aquí vese como fixemos 2 intervencións, fixemos unha intervención no ano 2015, un pouco en base aos resultados que se obtiveron, fixose unha segunda campaña no ano 2017. Aquí vedes a situación da excavación do forno na primeira campaña e un pouco a planta na que esta é a parte superior do farallón rocoso, porque ese espolón ambas é un espolón de pizarras na que prácticamente non hai moita superficie habitable. Vemos unha disposición que tanto na parte inferior que vedes aí está a sauna e da outra parte da ladeira está o casería e as vivendas. Vou un pouco falar desa intervención nas vivendas, un pouco para poñer un pouco no marco espacio-temporal do xacemento. Como vedes, por desgracia, está tan illado que tuvemos que desfacernos de bastante vegetación arbórea para poder intervir. De feito, ese árbol que estades vendo aí está incrustado no que é na sauna. Nas 2 campañas, aparte da intervención na sauna, intervimos en 2 das estruturas das vivendas, que vemos clarísimamente que son unhas estruturas moi amplias, con unha tradición constructiva castreña importante. Incluso vedes que a vivenda número 1, que sale como vivenda número 1, ten un compartimento. Gracias á súa conservación, podemos ubicar todo o derrumbe que tiña interior esas vivendas e danos clarísimamente unha altura de casi 5 metros de altura das paredes. Incluso podemos ver nos 2 casos o acceso que tiña para a parte superior. Como vedes, ese estado inicial da intervención das vivendas, vedes aquí que temos 2 metros antes de comenzar a vaciar o interior das vivendas. Como vedes, estaban moi deteriorados parte dos muros, por iso tamén se decidiu facer a intervención, porque aí había a lenda de que o tesouro estaba metido no medio dos muros, porque os muros eran perfectamente visibles e a xente dedicouse a ir desmontando parte dos muros para intentar buscar ese tesouro. Excavamos 2 das vivendas, vedes aí na parte inferior como temos o nivel exterior da soleira. A parte deses 5 metros de altura, ainda temos unha parte importante de estrutura para conseguir a nivelación. Todo este sector das vivendas, estamos falando que non chega nin siquiera a unha cuarta parte dunha hectárea, na que collen prácticamente só unhas 8 ou 9 estructuras, vivendas. Podemos ver as súas estructuras internas ademais, o seu acceso, e en realidad o que estamos vendo neste tipo de vivendas, o que nos plantexábamos directamente ver cual era a súa cronoloxía e ver se había unha evolución, se había unha superposición de estruturas. O que estuvemos vendo que, polo menos no que temos hasta ahora excavado, vemos que simplemente non hai ningún tipo de remodelación prácticamente. Todo corresponde a... Bueno, aquí estamos vendo unha recreación máis ou menos en función dun interior da vivenda do que vimos. E o que sí é interesante constatar neste caso é que claramente a vivenda número 2, que tedes a vosa izquierda, a vosa dereita, temos totalmente antes do nivel de ocupación, temos todo o tellado de pizarra. Sin embargo, a outra, como podes ver aquí, temos non só esta pizarra, sino temos infinidade delas. Sin embargo, a outra que vedes aí estaba teitada con colmo. Todos os materiais que topamos en eses interiores e todos os niveis de ocupación, que foron bastante abundantes, todos teñen que ver moitísimo con ese momento da explotación aurífera.
Estamos falando da primeira mitad do século I, na que temos sigilatas itálicas, fíbulas de charnela, temos moedas co resello de águila da legión, un pouco todo isto, polo momento, todo isto o temos periodizado nese momento. Non quere decir, na sauna tamén saliunos unha asa de un ánfora, desgraciadamente todavía non temos os resultados das analíticas de carbono 14. No cual non quere decir que isto o estemos metendo nesa cronoloxía, simplemente estamos a falar de que claramente todos estes tipos de construccións que estamos vendo son de carácter indígena, tradición indígena, pero todo nos leva a ese momento do xacemento. Se o añadimos ao tema da relación que ten espacialmente cas proteccións auríferas, que lle quedan prácticamente ao pé, pois teríamos que decir que se trata dun xacemento moi característico dese momento. Voulle pasar a palabra a Miguel, que vos vai falar prácticamente xa do tema da sauna, que é o que interesa neste momento. Muchas gracias. Bueno, vamos a pasar a la descripción de la sauna desde un punto de vista del sistema constructivo funcional. Nos vamos a referir, por tanto, a la utilitas, que era uno de los 3 pilares básicos de la arquitectura de Vitruvio para edificios públicos, junto a la venustas y firmitas. En este caso, la funcionalidad o la utilitas es el pilar principal de estos 3, seguido de la resistencia o firmeza, y por último la estética o belleza, que evidentemente es el pilar más débil. Al poner de relieve la funcionalidad, hay que tener en cuenta que los sistemas constructivos obedecen a una interacción o equilibrio entre necesidades y objetivos y, sobre todo, recursos que en este caso son muy limitados. Aquí no hay más que piedras, tierra, madera, agua y poco más. Aunque no se ha excavado la totalidad del edificio, las estancias principales se desarrollan en una amplia superficie donde se dibujan hornos, sala caliente y sala templada, con una extensión de 5,6, 16,72 y 64,85 metros cuadrados respectivamente. El área construida destaca especialmente en un castro como este, asentado en un espolón cuarcítico con muy pocas zonas edificables. La planta ultrasemicircular del horno se comunica directamente con la sala rectangular caliente en un rápido tránsito de cubiertas en forma de cúpula por aproximación de hiladas del horno a otra sala abovedada y de planta rectangular, en cuya entrada se perfila la piedra de acceso, o la piedra formosa, que en este caso pues no lo es tanto. Entre ambas, una estructura rectangular de 45 centímetros de profundidad se excava en la base de pizarra para servir de contenedor de agua y cantos rodados. Por último, la sala grande, también rectangular, presenta una estructura combinada de pizarra y pilares de madera y se comunica desde la piedra de acceso hacia la salida, perfilando a ambos lados 3 y 3 pies derechos, al este y al oeste, destinados a sustentar la cubierta. La salida definitiva de este habitáculo se practica a través de una puerta de la que solo quedan los garces del cerco, la huella del cerco donde se alojaba el batiente. Conviene destacar la descripción del alzado, ya que no es habitual. Pasa al siguiente. No es habitual que se preserven de esta manera las estructuras hasta la cubierta. La altura del horno y sala de calor alcanza unos 75 metros al interior y casi 2 metros al exterior. Dependiendo de la zona, ya que se trata de cubiertas irregulares. Se cierran ambas estancias en falsa bóveda por aproximación de hiladas y se rematan con pequeñas aberturas de 20 centímetros de diámetro, una de ellas que hacen la función de respiraderos registrables. Se han documentado una en el horno y 2 en la sala de calor, separadas entre sí otros 20 centímetros. No es posible asegurar la cantidad de ellas que habría, de respiraderos que habría en la sala, pero sin duda habría más de 2. Y según la cadencia podría llegar a haber hasta 5. Pasa a la siguiente. Ahí se ven los... No es la anterior. Ahí se ven los agujeros de la sala caliente, y en la del horno ahí también están. El aprovechamiento del terreno se resuelve mediante la excavación de la mitad este en la propia roca, nivelando la superficie sobre el espacio útil que se apoya en el lado oeste en un grueso muro de contención de 1,60 metros.
La diferencia entre el lado oeste y el oeste es de 1/3, porque el otro muro llega a alcanzar 0,50, 0,55 centímetros, lo que quiere decir que necesita triplicar el grosor para soportar la carga y los empujes laterales. Pasa a la siguiente. En la zona superior, más al este, se desarrollan diversas canalizaciones excavadas parcialmente en la roca y hay otra cubeta cuadrangular de similares dimensiones a la situada en el interior de la sala caliente. En la zona oeste, sin embargo, se dibujan los accesos. Estos accesos, el primero más al norte, se resuelve con unas escaleras que llega a alcanzar la sala templada, y el acceso sur se construye, sin embargo, con una rampa en forma de solado de chapacuña, que facilita la entrada por el otro lado de la sala templada. Una vez realizada la descripción de la sauna, sería necesario considerar que existen diferentes factores que condicionan el propio sistema constructivo. Estos factores son determinantes para resolver diversas cuestiones posteriores, como por qué se ubica ahí y no en otro sitio, por qué se cubre con losas, por qué se hace la piedra de acceso, la piedra formosa, por qué la sala caliente es tan pequeña, etc. En primer lugar, existen factores geológicos. El castro se encuentra en un espolón perteneciente al ordoífico medio, lo que determina el material empleado en la construcción a base de pizarras y cuarcitas, incluida la sauna y la piedra de acceso. Estas formaciones geológicas son similares a las de otros casos de saunas denominadas de tipología cantábrica, como Echado de San Martín, Pendia, Coaña, etc. Es evidente, por tanto, que la estructura geológica va a determinar la propia construcción civil de viviendas y murallas y también la edificación comunal de la sauna o su piedra de acceso a la sala de calor. El espolón de cuarcita no deja en el caso del Castelón de Castañoso mucho espacio urbanizable, como hemos dicho, lo que concede mayor mérito al esfuerzo colectivo de reservar más de 80 metros cuadrados para la edificación del complejo termal. De igual forma, la propia geología del terreno condiciona la situación al excavarse la mitad de la superficie a roca viva y recrecer con muros de contención de hasta 1,60 m la otra mitad, en un aparente desequilibrio que se resuelve con este grueso muro. El esfuerzo de picar roca y rellenar por otro lado solo se explica por el interés en ubicar la sauna en esa zona precisa, probablemente para aprovechar canalizaciones y escorrentías de pluviales. También existen factores antrópicos, que son condicionantes que se derivan de la actuación de la propia comunidad castreña, que construyó el asentamiento. Comienzan con la elección del lugar y los materiales. De esta forma se utilizan las cuarcitas para muros de carga y cimentaciones, mientras que las pizarras se utilizan para bardas, cubiertas y elementos no estructurales en general. Además de las pizarras y cuarcitas, las maderas también se utilizan. Como en este tipo de edificaciones hemos visto que es fundamental la instalación de una estructura previa de madera que sirva de armadura, que sujete el edificio. Y la arcilla, por su parte, se utiliza para recibir la fábrica como elemento de unión de las losas y como excelente aislante. Por último, los factores morfológicos resaltan la forma y tamaño de los diferentes habitáculos, de la sauna e incluso de la piedra formosa. La sala templada es mucho mayor y se incluyen pies derechos de madera en los paramentos para sujetar la estructura. Precisamente por su tamaño es necesario engatillar una armadura de madera con cerchas apoyadas en unos zunchos corridos y una jácena en la parte superior, porque de lo contrario el propio peso de las paredes reventaría los paramentos, que nunca podrán sostener una cubierta de piedra de semejante peso. Por otro lado, el tamaño de la sala caliente y el horno en relación a la sala templada, 4 veces menor, no puede solucionarse de otra manera, ya que si fuera mayor se hundiría al no poder incluir una armadura de madera que se quemaría por el calor de las salas. Otro factor morfológico condiciona forma y tamaño de la piedra de acceso, la piedra formosa. Generalmente son más grandes las del Duero Miño, fabricadas en granito, que las piedras de acceso del Cantábrico, que suelen ser de cuarcita o pizarra, como las que nos ocupa aquí en Castaños. Este factor morfológico es determinante y pensamos que condiciona las diferencias entre Duero, Miño y Cantábrico y que de esta forma se vean influenciadas por un imperativo técnico que posibilita que unas se decoren y otras no. Así está el dibujo. Para hacer una propuesta de reconstrucción hay que partir de la base de que se trata de un edificio singular que responde a un gran esfuerzo colectivo para cubrir una necesidad social a la que se destina un amplio terreno, aplicando un sistema constructivo propio, diferenciado del resto de construcciones habitacionales. Esta disparidad radica en la propia utilidad de la sauna. El calor y el aislamiento obligan a edificar de este modo.
El hogar y la sala de calor son pequeños porque no pueden ser mayores. Técnicamente, una estructura grande necesitaría la consabida armadura de madera necesaria para soportar el enorme peso de piedra que conforma paramentos y cubiertas, lo que es inviable en una zona sometida a muy altas temperaturas. La sala templada es 4 veces mayor porque aquí las temperaturas son más bajas y sí se pueden utilizar pies derechos y zunchos de madera, y aquí es la madera la que trabaja. Es importante que el calor se conserve dentro del edificio. Para evitar las fugas se construyen paramentos a doble cara, de lajas enripiadas, y reciben en seco con arcilla de la zona para hacer los habitáculos lo más herméticos posibles. De igual forma, las cubiertas no pueden ser vegetales y se recurre a la losa de pizarra para la cúpula y la bóveda, mientras que en la sala templada se utiliza pizarra y madera combinadas para la aproximación de hiladas. Los respiraderos sirven de ventilación controlada necesaria. Pasa a la siguiente. Ya hemos comentado que la arcilla es un excelente aislante. Al construir un paramento a doble cara de cuarcita o pizarra que tiene un coeficiente de conductividad de 2,73 vatios por metro y Kelvin y recibir en seco las lajas con arcilla de la zona que tiene un coeficiente de 0,80, se está creando una rotura de puente térmico. De esta forma, aunque en el paramento exterior la temperatura sea muy baja, en el interior se puede conservar el calor sin grandes pérdidas, gracias a la rotura del puente térmico que garantiza la arcilla. De lo contrario, y puesto que el coeficiente de conductividad de la pizarra o la cuarcita es elevado, se perdería el calor rápidamente cumpliendo la ley de Fourier. En relación a la puerta de acceso o a la sala templada de madera, el aislamiento es excelente, ya que la madera no tiene fugas apreciables y tiene una conductividad de 0,2 vatios. Y en cuanto a la piedra de acceso, la piedra formosa, que requiere una mención especial, ya que sustituye a la puerta de madera tradicional de paso entre una sala y otra. Ha sido el hallazgo más relevante de la intervención, a la vez que el más complicado por su identificación, al estar mezclados los fragmentos con gran cantidad de lajas, losas y restos de muros caídos. La piedra de acceso, fabricada en cuarcita y tallada de forma tosca en su base, para facilitar el paso a modo de pequeño arco, es otro ejemplo rústico y ausente de la ornamentación habitual en los elementos de duro dominio del granito. Sin embargo, esta falta de ornato solo se puede atribuir a un problema técnico, ya que la fractura concoidea de la cuarcita la convierte en un material muy difícil de trabajar. Dicho de otra forma, la profusión de decoración exhibida en los ejemplos portugueses no se debe a una mayor sensibilidad de una u otra comunidad o a un mayor interés iniciático, sino que es producto de la oportunidad de plasmar cualquier tipo de expresión artística en un gran lienzo como es la piedra formosa, siempre que eso sea posible. Quizás aquí había una decoración pictórica y hoy ha desaparecido. Sugerimos una explicación funcional de algunos elementos como primer razonamiento en un debate interpretativo posterior, de carácter cultural o religioso, ya que la lógica se impone en el desarrollo de cualquier sistema constructivo. El tabique de unión con la fuente de calor lo constituye principalmente la gran piedra de cuarcita con la pequeña abertura de la zona inferior. Este tabique es diferente a los otros paramentos, porque aquí el objetivo es otro. No se trata en este caso de aislar la estancia, sino que al contrario se pretende establecer un puente térmico para comunicar el calor apoyándose en el segundo principio de termodinámica. La piedra formosa de acceso no es más que una placa de calefacción radiante, y esa es su función primordial. Actúa como un acumulador que almacena el calor recibido de la fuente existente en el horno y la transmite lentamente a la sala templada. Si se hace sobre un material como el granito, será más grande y rica en decoración. Si se hace sobre cuarcita, será más pequeña y austera. Pero todas tienen algo en común, el establecimiento de un puente térmico para que se transmita el calor necesario de la sala caliente a la templada. La energía calorífica pasa de las zonas de mucho calor a las zonas frías, siguiendo el principio de la ley de Fourier e intentando alcanzar un equilibrio térmico. A modo de conclusión, sirva esta presentación de la sauna de Castañoso como excusa para valorar los sistemas constructivos en general, característicos de las comunidades del noroeste peninsular. Los sistemas constructivos han sido tradicionalmente ignorados en la historiografía relacionada con el mundo castreño y la arqueología en general. Como mucho se habla de arquitectura, pero nunca de construcción, cuando es la técnica que ejecuta la obra de una u otra manera atendiendo a los condicionantes y a lo ya expuesto. La ausencia de estudios específicos sobre construcción ha dejado sin fundamento multitud de aspectos de la vida cotidiana, que se han simplificado sobremanera, ofreciendo una visión tan pobre y estereotipada de la sociedad prerromana del noroeste, que la aplicación práctica de tales teorías se ha reflejado en reconstrucciones tan desafortunadas como las del Castro de Santa Tecla.
Se hace necesario el análisis constructivo como una base sólida que ayuda a sentar unos fundamentos que explican los principios funcionales de unidades habitacionales que pueden extenderse en superficie o en altura, de cerramientos y murallas, de entradas y drenajes, escaleras y zaguanes, etc. De igual forma, en la sauna que nos ocupa, es necesario partir de la explicación teórica del elemento constructivo en busca de una funcionalidad racional antes de pasar a otro tipo de reflexiones. La falta de interpretación funcional puede crear un vacío fácil de llenar con razonamientos mucho más atractivos, como son los cultuales o religiosos, que a posteriori no dejan lugar a lo racional. La visión funcional, sin embargo, aplicada como base de la interpretación, siempre deja espacio y se complementa con cualquier otro argumento. Nada más. Muchas gracias. Moitísimas gracias aos conferenciantes desta parte que remata esta primeira parte do programa desta terceira xornada de divulgación científica do patrimonio arqueolóxico lucense, monográficamente dedicada ás saunas castrexas. Dar as gracias doblemente, especialmente ilustrativos e bonitos eses dibuxos. Fixécheles ti, Miguel? Sí. Preciosos, a verdad, moi ben. E antes de pasar ás preguntas dos aquí presentes, vainos decir, Encarna, que comentarios temos a través da canle YouTube na modalidade online desta xornada. Hai dúas preguntas. Unha é, segundo o que se ve na reconstrucción, habería casa con 2 andares? E a segunda, bueno, esta é de Arenoico, e outra é de David Otero Fernández, que di: sería posible que a sauna de Castañoso tivese porta de acceso no forno como nas anteriormente amosadas nas zonas costeiras, ou empregarían outro tipo de técnicas para poñer en funcionamento o forno? Porta de acceso directamente desde o exterior. Transmito que as inquedanzas ou as preguntas que se transmiten a súa vez na canle de YouTube están referidas á porta de acceso e a un segundo andar con respecto ás saunas. Procedemos, entonces, a... Respecto á primeira pregunta dos andares, que está clarísimamente documentado, sobre todo na vivenda 1, con muro medianeiro, que é o muro de carga que sustenta a segunda planta, porque temos unha zona de acceso por a parte superior por a parte exterior, unha zona de entrada pola parte superior nas dúas vivendas. Se iso lle engadimos que temos uns 5 metros máis ou menos de estimado según a cubicaxe da derrumbe, está prácticamente clarísimo que ten un desarrollo en altura, tanto unha vivenda como a outra. Pero unha cousa que pasa non só neste xacemento, sino en moitos máis. E con respecto á segunda cuestión mencionada? Respecto al acceso a la zona del horno y demás, no se ha encontrado ningún tipo de acceso, por lo que sería el acceso se haría desde el exterior. Lo único que se han encontrado son cantos rodados y nada más. Pois pasamos entonces aos asistentes aquí no Pazo de San Marcos. Algunha cuestión, reflexión, pregunta? Comentario. Temos aquí a Quique González, que tú dices mo Quique e eu transmito a través do micrófono. Nada, cuestións prácticas. Unha pregunta básica: que capacidade lle prevéis esta sauna? E, posto que falabas de temperatura, tamén se hai unha previsión de que temperatura se podría alcanzar dentro da sauna? As preguntas van relacionadas coa capacidade no interior da sauna e as temperaturas acadadas no proceso de funcionamento. Bueno, la capacidad, como esta gente no tenía que guardar distancia de seguridad, pues cogían más 20 personas fácilmente. Y lo otro que me comentabas, la temperatura es difícil de saber porque depende de la leña que echaran y demás, pero bueno. Yo al respecto tengo que añadir que, claro, el tema de la capacidad y de qué es lo que pasa ahí dentro, pues estamos muy lejos de saberlo.
desde mi punto de vista. Muchas veces me preguntan cuántos entran, cuántos dejan de entrar. Primero había que saber que realmente qué tipo de eventos se realizan en ese tipo de edificio. De hecho, tenemos que decir que son edificios de uso común, o edificios públicos, edificios que no se tratan de edificios individualizados, pero desde el punto de vista trascender de ahí en adelante, sabemos que es como un edificio que tiene algún carácter ritual o lo que sea, pero ahí ya entramos en todos los temas hipotéticos y de... Hipótesis total, moi difícil de saber. De uso común xeral ou de uso concreto, mellor, das elites, pensando un poquinho nesas cuestións rituais? Mi opinión particular es que se trata de un edificio que requiere un esfuerzo comunal, que se ejecuta igual que las murallas, igual que los accesos en los segmentos, pero que ten un carácter totalmente diferente á construción das vivendas, e hasta aí poderíamos diferenciar. Despois, realmente, se trata de que eso está nunha xefatura ou demais, pois tendríamos que entrar nun debate prácticamente. Algúnha cuestión máis entre o público asistente? Pois quixera... Alguén dixo que sí? Ou... Bueno, continuamos de todas maneiras. Interésame especialmente a... Sí. Sí. Onde se atopa actualmente a fíbula atopada na sauna de Castañoso? Donde se atopa a fíbula atopada no castro de Que Castañoso? me olvidei tamén de mencionar o Museo Etnográfico de Fonsagrada, De Fonsagrada. que é onde están depositados, é un dos que fomentou tamén a posibilidade de facer esta intervención. Acompáñanos tamén aquí o director do Museo da Fonsagrada. Ben, é unha cuestión que me plantexaba. Con respecto á pintura, as pinturas obviamente no mundo castrexo están constatadas, pero en algunha sauna, na vosa xa dixestedes que non, na de Fonsagrada non, de momento que se constate, pero hai algún resto en algunhas das outras saunas galego-portuguesas tamén, ou non? Eu que sepa non. Yo que sepa tampoco, de todas formas, los pigmentos que se utilizaban entonces tenían unos aglutinantes muy leves y son es muy difícil que se conserve. También la acidez del terreno no acompaña a esa conservación. Nosotros encontramos en San Cibrán un trisquel pintado en una jamba de una ventana y pudimos comprobar que los aglutinantes, de hecho, se están estudiando y son muy flojos, no tienen consistencia ninguna, o sea que es muy difícil que se lleguen a conservar. Pero unha posibilidade moi real. real. Está constatado. Existe. Existían. De feito, houve moita suerte con esa jamba na ventana. Sí, penso que eso xa se contestou, pero podemos volver a incidir si beneficiaba o uso da sauna a toda a comunidade. Podémoslo falar despois no debate e demais, pero está clarísimo que é chamémoslle un edificio de uso común. Bien. E, mentras tanto, tamén, como vamos moi ben de tempo, unha última cuestión que tamén, a súa vez, intentarei enlazar coa mesa redonda. As fotografías que puñestedes fantásticas, reales, quero dicir, non os dibuixos, son actuais ou son despois do proceso de intervención? É dicir, agora mesmo o estado da sauna con respecto ao castro, como... Fixemos unha visita fai prácticamente un mes. Está un pouquiño máis de vegetación. A idea, xa que se fixo ese investimento e ese esforzo, un pouco era para que esas rutas de senderismo que hai na zona de Fonsagrada, pois que esta en concreto adquirira un carácter cultural, que fose unha ruta máis ben cultural, porque esta ruta pasa por a explotación aurífera, por unha serie de elementos etnográficos importantes, ten como punto máis, como pico o caso de Castañosa de intervención. É bastante visitable, é unha ruta moi interesante,
hai que ir a propósito, por suposto, pero ten unha frecuencia bastante importante de visita para o sitio onde está. Realmente hai que ir moi a propósito. Isto é moi acaído para logo enlazar, como decía, coa mesa redonda sobre, bueno, pois as sinerxias que se establecen entre o patrimonio arqueolóxico e a rentabilidade sociocultural e, bueno, os aproveitamentos que se poidan facer dentro da propia comunidade onde radica o xacemento, ou neste caso a Sauna Castrexa ou calquer outro monumento. Neste caso era un requisito que para a hora de facer a intervención, un requisito que se puxo de antemán, que tiña que haber un mantenimento do xacemento e da ruta. Algo que ás veces se olvida, pero en este caso... Sinalización, sí. Vale. Algún comentario máis, por favor? Juanjo Molina, falando do director do Museo de Fonsagrada, tú dirás que eu transmito. Que próximas fases consideráis necesarias na intervención no castro? Fases vindeiras de intervención no Castro de Castañoso. Pois sabemos que é un sitio moi difícil de chegar e con moito esforzo, porque cando vos estaba dicindo que se tardaba media hora en chegar, subir, tú ben o sabes, pois o problema é despois tamén subir os materiales e máis de traballo de consolidación. Ten moitísimas posibilidades. A seguinte fase está claro que o tema do acceso, ese acceso de Chapacuña que vai dar o foso, que está interrompido por o foso, e incluso a muralla, que a muralla é un muralla de contención impresionante, feito a favor de fachada, que está moi ben conservado, pero ten unha dificultad moi importante de excavación e de consolidación, pero realmente sí que lle daría, sería moi interesante a nivel de investigación, de como, sobre todo a nivel arquitectónico, de como se construiu ese tipo de estructuras que hasta ahora non nos temos moi pouco documentados. E completar la sauna que le falta. Bueno, e falta un trozo da sauna, claro. Sí. Que todo parece indicar que está interrumpida polo foso, é dicir, acórdome cando estábamos falando dunha ponte que salvaba o foso, que, bueno, xa alguén dixo que era levadizo ou é todo o ponte, non? Pero está claro que ese acceso feito totalmente empedrado está dos dous lados do foso. Vese clarísimamente como chega hasta o foso e como está do outro lado do foso. Por o mesmo sitio vai o canal de auga. Entón, seguramente que o fan pasar tamén a través do foso. Algúnha cuestión máis? No chat do YouTube tampouco hai nada máis. Ben, como vamos moi ben de tempo, lembrarvos que temos agora un descansiño, unha pausa, volvemos ás 12:15 con Ángel Villa Valdés. A nivel de Intendencia tamén pedirvos que a entrada a faigades escalonada, é dicir que, aínda que empecemos ás 12:15, os asistentes presenciales tedes que, bueno, pois ir vindo pouquiño a pouco pola mesma entrada, a saída será esta, agora, e decirvos que tedes ese bono dentro da carpeta, que na segunda parte tamén para os usuarios online temos un novo enlace que se lles foi proporcionado para que se conecten con outro contrasinal nesta segunda parte e rexistren tamén a súa asistencia. Polo tanto, son as 11:30, quedamos para volver a conectarnos ás 12:15 en punto. Moitísimas gracias aos presentes e aos ausentes.